Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe tentarei poñer voz ao meu admirado poeta portugués Francisco Mendo Monteiro, compañeiro do grupo Nós, a xente do redor, que desde a nosa veciña terra irmá regálanos o seu poema Evolusao, no número 15 da nosa revista. Gracias, Francisco. Evolusao. Pensa na profundidade do teu pensamento. Adiciona a leveza das túas memorias. Sustrai a autenticidade das túas mágoas. Apaga as tristezas máis duras e con un diamante risca as lágrimas tristes. Pensa na subtileza do teu pensamento. Adiciona o peso dos teus días. Sustrae as mentiras máis ingratas. Apaga as dores que te embelecerán e con unha espada corta os sufrimentos. Pensa na ansiedade da túa alma. Adiciona as emocións máis superficiais. Sustraille as intensidades perdidas. Apaga as derrotas de contratempo e cun golpe corta a corda do tempo. Cairás nun espazo onde as estrelas te iluminan, nun espazo onde gañas tempo, a saúde rejusvenece e a vida inevitablemente transparece. Onde o espírito agradece a Evolusao que lle deste. Entao, o amor gaña o espazo que merece. Gracias, Francisco.